Bueno, se o BNG lle parece asombrosa a capacidade que temos dende o Partido Popular para modificar a realidade, imagínese que nos parece a nos a capacidade do BNG para trasladar materia que non é competencia deste pleno ao pleno de Lugo. Está claro que serían bons protagonistas para unha traxicomedia grega. Polo seu afán de protagonismo, digo, é a falta de imaginación. Ben, falaba vostede de problemas económicos. Antes de facer mención a que o que vostede relata na súa intervención, quero facer tres puntualizacións. Non podemos esquecer que estamos a falar dun anteproxecto de lei, dunha lei orgánica, que ten unha vocatio legis de 3 anos, é dicir, que entraría en vigor no 2014. Estás a pronunciar vostede, señor Bao, sobre un borrador. Iso é moi precipitado. É precipitado porque todavía non se coñece o contido real desta lei. E aínda tendo en conta isto, que non é unha lei fixa, porque é un anteproxecto, volvo a repetir, non é a primeira vez que o Goberno Central plantexa unha reforma deste calado. E digo que non é a primeira vez, porque na época de Zapatero xa foi aprobada por todos os grupos políticos, incluído o BNG, unha profunda reforma que quitaba aos xuíces a levanza dos rexistros. Nesta lei se establece na súa exposición de motivos que a modificación do rexistro civil tamén fai pertinente que a súa levanza sexa asumida por funcionarios públicos distintos de aqueles que integran o Poder Judicial. En palabras do exministro de Xusticia, Francisco Camaño, en ningún país el sistema dun registro está en manos de los jueces. En ningún país. Como vostedes ven, esta desvisualización de levanza do rexistro non é nova. Tal é así que Esquerda Unida, visto o plantexamento desta lei e visto que non estaba ben centrada, presentou no seu día unha emenda á Lei 20/2011 na que se propoñía un moderno alternativo para levar a cabo esta desjudicialización e era poñer a mans dos registradores da propiedade. E agora vamos falar por que máis destes registradores. Pois por varias razóns. Primeiro, porque levan anos modernizando as súas propias estruturas organizativas, anos implantando tecnoloxía e prestando un servicio eficiente. Este servicio é tan eficiente que co plan intenso de tramitación de digitalización, o 80% dos expedientes de nacionalización acumulados nos trasteiros dos xuzgados foron capaces de poñeros ao día en poucos meses. Son funcionarios públicos, non se esqueza. Non estamos privatizando nada, estamos trasladando as funcións duns funcionarios dun xuzgado que son licenciados en Dereito a os registradores da propiedade, que tamén son funcionarios. Isto suporía aforrar que o Estado aforre uns 300 millóns de euros a ano. Sería un aforro, porque non tería que invertir en tecnoloxía que xa teñen os registradores da propiedade. Despois vostede dide que hai problemas económicos porque isto suporía que as cousas que agora son gratis non o sexen. Pois mire, o propio ministro, o presidente do Colexio de Registradores, admite que é verdade que algunhas cousas vanse a pagar, pero que hoxe en día é gratis, como os actas de falecemento, as inscripcións de pequenos de nacemento, ou que son algunhas actas, algunhas notas simples que se están facendo hoxe en día gratuitas, van seguir sendo gratuitas. Vostede asómbrase da xente que hai no rexistro, parece que non van moito por ali, porque se fora máis por ali, vería que iso é un día si outro tamén. A cola é inmensa. A cola é inmensa. O 80% das cousas que se fan no rexistro, o 80% son actas de falecemento, inscripcións de nacemento. Eso vai seguir sendo gratuito. O que pode ser que non sexa gratuito, o que pode ser, e aínda non se sabe, porque, como lle dixe, é un anteproxecto de lei, ni siquiera o borrador dun proxecto de lei. Como se lle dixen, o que pode ser son esos trámites que non son habituais,
como é registrar o réximen económico matrimonial, o domicilio, os poderes de representación, o cambio de nome, e moitas destas cousas van a ser voluntarias, polo que vostede se quere inscribir o seu domicilio e vai ser voluntario, se vai inscribilo vai ter que pagar. Se non quere escribilo, se non quere pagar, non ten por que escribilo. É así de sinxelo. Pero se vostede quere facer unha acta por un falecemento dun familiar, vai ser gratuita como é hasta ahora. Por outro lado, a reforma non supón a eliminación de ningún posto de traballo, xa que os traballadores do Ministerio van a seguir dependendo do Ministerio de Xusticia. Os traballadores do xuzgado van a ter funcións máis importantes, que é como liberar o xuzgado do abotallamento que ten a multitude de casos que hai. Isto vai a librar a gran carga de traballo de moitos xuzgados, en boa medida, isto vai axudar a axilización judicial. Por outro lado, a finalidade desta reforma, sí, moi ben. En canto a xencia, remato xa. En canto a dice que vai ter problemas para acceder á sensibilidade dos datos. Isto non vai a ser así, porque nesta reforma prevese que a Axencia de Protección de Datos vai ter un proxecto taxado para garantir que todos os datos que traten os rexistradores sigan tendo a mesma confidencialidade que teñen agora. Polo tanto, non vexo problema. Sí, señor alcalde. Vostede non verán o problema. Agora toda esta xente que está aquí, nós sí, porque vostede xa nos acaba de dicir que pretenden recaudar 300 millóns de euros cobrando a xente pola documentación que tiña que sacar do Rexistro Civil. Xa teñen a conta feita, eso estupendo. Por que os rexistradores da propiedade? Si son funcionarios públicos, pero non compare funcionarios públicos con traballadores e traballadoras de xustiza que están sometidos a unha legislación que non os rexistradores. Por que os rexistradores da propiedade? Voulle dicir, mire, presidente do goberno, rexistrador da propiedade, familia do presidente do goberno, unha irmán e un irmán rexistrador da propiedade, familia do señor ministro Gallardón, o cuñado e a nora rexistradores da propiedade, os dous altos cargos que están deseñando esta reforma, rexistradores da propiedade. Que dixeron o 97% de rexistradores da propiedade reunidos en asamblea hai pouco que non querían recibir este servizo, que era unha privatización? Os propios rexistradores da propiedade, agás ese núcleo familiar que se quere asegurar un magnífico futuro co negocio do Rexistro Civil, agás eses, o resto dixeron que non, que querían que seguira como estaba agora, os propios rexistradores da propiedade. Isto que pretenden é acumular poder político dentro de si mesmo e tamén un magnífico negocio de cara ao futuro, utilizando os dereitos da xente a pesar de facela máis pobre cada vez. Borrador precipitado, mire, como vostedes están en contra de calquera medida do aborto, estou seguro que non van a abortar esta lei nin este borrador e que vai chegar ao seu final definitivo cos parámetros que teñen definidos, que son cobrarlle a xente arancéis, que é o que van cobrar os funcionarios eses públicos que di vostede que son os rexistradores da propiedade, que non cobran tasas, cobran arancéis, e xa dixeron que con arancéis sí, pero sin eles, evidentemente non. Entón, claro que lles van a cobrar por iso. Polo tanto, señora Raquel, vannos deixar as notas simples nada máis, pero o resto todo a cobrar, afán recaudatorio, presión económica sobre as familias, privatización dos servicios, o que nos ten acostumados un día así e outro tamén o Partido Popular.